this is how the story ends. He's going to turn me down and say, can't we be friends? I thought for once it couldn't go wrong. Not for long, I can see the way this ends. He's going to turn me down and say, can't we be friends? Eu son Doralia Blanco Gándara, de San Miguel de Tabagón. Teño 95, pero faltanme 2 meses para os 96. Na casa, antes non se paría no hospital, antes eran na casa todos. Tuve 5, éramos 5, e agora só quedo eu sola. Mulleres éramos 3 e 2 homes. O meu pai empezou o abecedario, así que, mira, vou vos dicir o nome. O maior era Alejandro, a segunda Beatriz, o terceiro César, e eu Doralia, a cuarta, e a máis nova é Eugenia. E parou. A escola íbamos xunta á iglesia, ali a casa onde hubo a tenda. Era solo de raparigas. Había logo en pías de rapaces. Era isto, tiña a maestra a mesa nunha... Eu creo que tiña xa unha piano desa, como se chama, E os bancos eran de dúas, así, e con pupitre, e tiña o tinteiro, e había que escribir con unha pluma, que non había bolis, sabe? E logo había a pizarra e o pizarrín. E se había un ditado, pois entón era que a pluma e había que mollar o tinteiro. A enciclopedia iso xa abarcaba todo. Logo había un manuscrito de lectura, non sei se era noso, se era da escola. Un manuscrito para ler. E nada máis que eu recorde, que ao mellor xa quedan cousas atrás que non me acordo. E no recreo, para xogar, pois era cunha corda, saltábamos a corda, a cruceta, chamamos a cruceta, o que dicen mariquitilla, a cruceta, o escondite, era o que había, eu creo que nada máis. Eu ainda fun hasta os 14 anos, ainda fun moito, que miña irmán, a maior, pouco foi pobre, porque era a maior, xa había que traballar, e miña nai empezou a afrouxar do estómago, tuvo unha úlcera, entón xa a maior xa hubo que deixar a escola, e había que traballar. Só chegar á casa era un anaco de pan de broa, ou ir á figueira con velos co pan. E senón o día que tal, que dicía a miña nai, inda aí, que era veciña, unha señora maior, a tía Carme, que vendía solo pan e chocolate. Inda aí a tía Carme que traer unha libra de chocolate, ou de pan, e media libra de chocolate, dese de feiro gordo que non había de outro. Entón era un veciño daquel pan e unha pasilla de chocolate. Non era todos os días, que non podía ser. E non había ni jamollón, nin había queso, nin había chorizo, nin había... Nos íbamos á tenda, cando se iba, entón iba a buscar media libra de fariña, media libra de azúcar, un cuarcillo de aceite, levaba a botella, e había con aqueles bidóns que quitaban, e era iso, e non viñan os carros hasta arriba, nin había galleta, nin había nada. O que tiñamos despois, que tiñamos uns veciños que tiñan un campo de tenis, que eran os de Ruiz, e ali viña xente de moito, e feían campeonatos, e nós como lindábamos con eles, co muro, estábamos lindando co campo de tenis. Entón puñamos uns caldeiros ou que cousa ali, e ali pasábamos unha tarde a mirar como xogaban o tenis. E despois nós queríamos imitar na casa nun lugar,
Collíamos unhas paletas de madeira e veña, ao mellor unha pelota que viña para ali que xa non a querían, pois xa estaba estropeada, pois xogábamos. O ready, play, news. E tiñan un árbitro, así nunha silla alta, ali estaba o árbitro, que xogaban eles a campeonatos e así, viñan xente moi importante, eles eran médicos daquela ali viciño. Iso, nin todo o mundo miraba tenis. En pleno día, e se íbamos con unha persona maior, ou unha viciña. Solas non, iso non. Eles podían ir, pero nós non. E vir podía para a casa. Macaliñas. Pois tamén había bailes de inverno nunha casiña ali que chamaban a Sociedade. Pois, algunha vez íbamos, pero tamén acompañadas de alguén, non podíamos ir así como van agora eses guateques ou eses van iso. Non se podía, bueno, tiña que ir unha persona maior tamén a ver o que pintábamos ali dentro. Ir ao campo, e ir a pastar a vaca, ou mellor cando ainda estábamos na escola, había que nas horas de tal coller a vaca e ir a pastala polas cunetas ou por onde fora. Os rapaces, ves, eses, así como Alejandro Merce, ese xa había que estudiar. Alejandro ainda fixo bachiller, e viña a guardia aquí á escuela a pé, logo xa empezou a vir en bicicleta. Pero primeiro viña a pé. E despois de vir aquí á escuela, pois a meu pai gostaballe moito que estudiara música tamén, e que tocara violín. E iba a Tabagón que lle daban clases de solfeo e de música. Pero o violín que non, dicía yo que lle daba clase de solfeo, que non tiña oído para tocar violín. Para tocar violín había que ter oído de porca flaca. El non vale para tocar violín. Entón empezou a tocar a flauta traveseira. Sabe? Que levou, porque logo os 18 anos, cando empezou a guerra, nese ano que empezou en julio, non? Foi a guerra, o 36, creo. Pois ele marchou en enero dese ano para Puerto Rico, que non era como ahora que se iba en avión, daquela era un barquiño, coller un barco. César empezou tamén iba a estudiar, pero veo a guerra, e aos 18 anos tamén, marchou para a guerra. Non pudo estudiar nada, sabes, pobre. E salvouse, que moitos quedaron lá, salvouse, sabes por qué? Porque foi espabilado. Dixo que era practicante, e puxeron a pinchar, e nunca pinchar. Logo pinchaba, bueno, todo o mundo yo quería, mesmo chegar a San Miguel, ai que César, ven, non yo gustaba, pero pedíalle xente e iba a pinchar. Estuvo nalgo frente, pero logo retirouse do frente, non sei dicirte, estuvo en Valencia, en algún frente, no frente non sei de que, de Valencia, o Ebro no Ebro, que ali dice que o río era máis de sangre que de ajo. Toda a guerra, e despois de terminar a guerra ainda o chamaron, ainda tuvo que volver a incorporarse. Non sei se estuvo en Vigo ou onde estuvo, que logo ainda os chamaron. Non sei quantos, 6 anos, non sei quantos estuvo, así que logo xa non se duvo estudiar nada. Gracias aos portugueses, como estábamos enfrente, bueno, socorreronos moito, porque viñan a Ribeira e traían arroz, traían azúcar, xabón, traían de todo, hasta telas, porque nin telas había, hasta telas traían, que algunhas fixeron isto, traxes hasta con sacos fedidos, e senón, mira, se eran espabilados, que ibas a Ribeira e dicía, mira, a miña casa é aquela ali, desde a Ribeira, señalábamos tal, e queríamos ir, e íbamos levar a casa de noite. Mira,
Eugenia, que era máis nova, que morreu no pasado, mas eu sempre nos levamos moi ben as dúas, porque eu salía con elas, que era maior, ela era 2 anos máis pequena que a min, pero salíamos sempre, que te iba a dicir, salíamos sempre a traballar ao campo. Ela xa tiña 2 fillos, logo tuvo outro, 3. Entón, cando íbamos para o campo, miña irmán dicía, tú vai fer a comida. Eu iba para a casa, fer a comida, que ela non lle gustaba nada ir para a cociña. Tú vai fer a comida. E ela quedaba el. Despois, o home dela traballaba na fábrica das cachadas, justo. E os fillos todos viñan, comíamos xuntos ao mediodía, fías a comida para todos xuntos. Salir se non te casabas, estabas perdida, non podías salir a ningún lado. Día, claro, eu non me casei tan nova, porque como tiña pouca figura non teria. Pero despois encontrei un home moi bo, foi ali na sociedade esa, donde... Na festa? No baile. Foi no baile. Foi un flechazo. Era o meu marido, era unha persona moi boa. É unha vida moi esclava. Non había nada, e nada máis.